Empezamos co segundo concurso de postais para nenos e nenas de entre 3 e 16 anos, de postais de Nadal do Concello de Meis, que poderán presentarse ben de forma individual ou ben a través dos centros escolares, e que sabedes que a postal gañadora que é a que vamos a elexir e utilizar desde o Concello para facer todas as felicitacións institucionais en nome da Alcaldía e en nome da Corporación a todas as institucións. Temos tamén en marcha o quinto concurso de decoración, o quinto concurso de decoración de Nadal de escaparates e locais comerciais de hostelería, que sabedes que é un concurso que xenera sempre, desde a primeira edición, moito interés entre os nosos comerciantes e os nosos locales de hostelería. Sempre hai unha rivalidade, e a verdade é que é unha rivalidade moi sana e moi bonita, e que agardamos que este ano teña o mesmo éxito que nos anos anteriores. Unha novedade deste ano é o primeiro concurso de decoración de fachadas de Nadal do Concello de Meis. Este é un concurso que está para vivendas, que as persoas que decidan a título individual decorar as súas vivendas, as súas fachadas das súas vivendas, tamén hai un concurso que tamén están dotados de premio, primeiro, segundo e terceiro premio. Estamos falando que sempre son premios económicos para gastar ou ben no comercio ou ben na hostelería do noso Concello.